Que tal, saúdos? Benvidos a unha nova entrevista cos candidatos á presidencia da Xunta de Galicia nestas eleccións autonómicas. Hoxe, con Antón Gómez Reino, candidato de Galicia en Común, como protagonista. Que tal, benvido? Moitas gracias. Como está sendo a campaña para vostede? Que sensacións está tendo? Pois, bueno, unha campaña evidentemente diferente, unha campaña na que, bueno, é certo que a cidadanía pois está preocupada por moitas cuestións, pero probablemente non está estritamente preocupada pola cuestión electoral, sí pola cuestión política, sí pola situación política, sí pola situación, digamos, económica e social, que en definitivo creo que os cidadáns saben perfectamente que deriva e deben pois da política, pero bueno, polo demais nos a campaña pois para min pois con unha enorme responsabilidade, non? Porque creo que despois de 10 anos difíciles e de 4 meses especialmente difíciles, estamos xogándonos unhas eleccións decisivas nas que nos dicimos que son casi plebiscitarias, non? Entre o que foi estes últimos anos de políticas de recortes, de austeridade e a posibilidade de construir un goberno alternativo, un goberno progresista, un goberno de esquerda e un goberno de cambio neste país. Percibe interés na rúa? Percibo, bueno, un interese derivado, como decía ao principio, pois da propia situación destes últimos 4 meses. A xente está moi preocupada as propias enquisas e o pulso social. Dicía que antes do coronavirus, pois as preocupacións dos galegos e das galegas eran a sanidade, era a educación, era o emprego fundamentalmente, e creo que esas tres cuestións, que ademais as tres son de competencias, de marco competencial da Xunta de Galicia tamén, non? Pois son preocupacións fundamentais dos galegos e das galegas, non? Creo que a preocupación sobre a sanidade despois destes meses pois é maior, ou o interese ou a vontade, non, de unha defensa de ter unha sanidade forte, pública, como elemento de protección. Sobre pois a educación, pois creo que tamén, entre outras cosas, porque creo que a sociedade sabe que calquera democracia avanzada sae dunha situación difícil como esta invertindo en educación, porque o mellor non tanto curto, pero sobre todo a medio prazo, non? A medio prazo para sair como sociedade. E en último lugar, pois bueno, falaba da situación do paro e do desemprego, e creo que agora mesmo a economía, a situación económica das familias é o que máis lle preocupa a todos e a todas, non? Escoitolle nos últimos días que as eleccións, que a maioría absoluta, a posible maioría absoluta de Feijóo vai xogar por moi poucos votos. Son datos en primeiro lugar. Nos insistimos moito, pero porque é importante poñelo en riba a mesa. En todos os últimos procesos electorais neste país, en 2015 nas municipais, nas dúas últimas eleccións xerais, pero tamén nas municipais de 2019 e nas europeas, hubo claras maiorías do conxunto do bloque progresista, non? Da suma entre o Partido Socialista, Galicia en Común, Unidas Podemos, a Nova Mareas e tamén o BNG. Sempre superaron, pero estamos falando de máis de 200.000 votos de diferencia ao Partido Popular nas últimas eleccións. Polo tanto, ademais diso, hai algo claro, nas últimas eleccións autonómicas tamén foron diferencias de poucos miles de votos. Polo tanto, creo que ante unha situación na que determinados poderes económicos e fundamentalmente tamén, bueno, o Partido Popular tratou de instalar esa idea de que era imposible derrotar a Feijóo, pois eu creo que os datos din o contrario. Agora mesmo, incluso nas enquisas máis negativas para a esquerda, falan de 1 ou 2 puntos de diferencia, non? Do sumatorio, me refiro dos bloques. Ese 1 ou 2 puntos pode ser 10, 12, 15.000 votos. Polo tanto, creo que se a xente, non só a xente de esquerdas e progresistas, sino a xente que está cansada de que lle pechen o seu centro sanitario, das listas de espera, de ter, bueno, pois unha situación difícil no ámbito, por exemplo, da escola, da educación e da escola primaria, pois esa xente, se quere un cambio político e vaya a votar o día 12 de xullo, probablemente haxa un cambio na Xunta de Galicia o día 13. Como se lle pode dar a volta ás enquisas? Que a gran maioría das enquisas que se publicaron danlle unha nova maioría absoluta a Feijóo. Como darlle a volta a eso? Que ten que pasar o día 12? Unha alta participación, eu insisto, Galicia é un país netamente progresista, hai unha maioría social en Galicia de cambio que se expresou en moitas movilizacións durante estes últimos anos, pero tamén electoralmente, e eu insisto, se a xente progresista, se a xente de esquerda deste país vai a votar, a mí non me cabe ningún tipo de dúbida de que vai haber unha maioría de cambio que vai deixar atrás pois, bueno, os anos difíciles do Partido Popular, de corrupción, de austeridade e de políticas de recortes dos servicios públicos. Pero falamos dunha xornada electoral moi atípica pola data, en plenas vacacións para algunha xente, e logo tamén influenciada pola pandemia, polo medo ou certo respeto que moita xente lle pode ter todavía ao virus, non? Totalmente. Creo que a ninguén se lle escapa que cando o Partido Popular e o señor Feijóo lanzaron esta convocatoria electoral, por certo, desoindo a
ao conxunto de forzas progresistas deste país, ao conxunto da oposición nesta data, o que buscaban era unha baixa participación, o cal creo que redunda en ese carácter, bueno, pouco democrático que ten en moitos casos os dirixentes da dereita no noso país. Creo que, bueno, calquera dirixente o que aspira é que as eleccións se den nun contexto de normalidade e con canta maior participación mellor. Nos, nese sentido, agora mesmo, bueno, o que tratamos de poñer en riba da mesa é que eso, a xente progresista ten que saber que nos xogamos moitísimo, que estas eleccións son moi importantes, probablemente as máis importantes da democracia no noso país, en Galicia, e que esperamos que a xente vaya a votar masivamente o día 12. Temos un exemplo nas municipais de Francia, onde votou un 40% da xente. Temos ese exemplo e o exemplo da primeira volta das municipais de Francia, que tamén foron dunha baixísima participación. O que está claro é que estas van a ser as primeiras eleccións post-Covid, ¿no? E nese sentido, pois non sabemos en realidade como vai a funcionar e que vai a pasar, que vai facer o electorado, que vai facer a cidadanía. Nos, insisto, neste contexto, creo que sí que a xente percibiu perfectamente que cando un goberno está, cando o Estado está para protexernos nunha situación difícil, é moito mellor. Creo que todo o mundo se deu conta perfectamente de que cando hai un goberno que nunha situación difícil fai unha inmensa movilización de recursos públicos para salvar, pois, por exemplo, cos ERTEs aos traballadores e as traballadoras, pero tamén as pequenas e medianas empresas, pois, bueno, a situación non é tan complicada. Cando hai un Estado ou unha administración pública que se toma en serio salvar a economía e salvar as familias, a situación sempre é menos complicada. E creo que, sin embargo, en Galicia, desgraciadamente, vimos un goberno que se preocupou moito, diría que demasiado, ou diría que casi exclusivamente en facer propaganda e moi pouco en exercer as súas competencias. Alguén pode pensar que as persoas maiores son as que poden ter máis respeto, máis medo a ir a votar nesa xornada. Eso non beneficiaría a esquerda? Creo que hai que ver, eu non vou facer ese tipo de cábalas, porque ademais eu o que desexo é que haxa canta máis participación e que a xente se sinta interpelada por unhas eleccións históricas, e eu aí, pois máis alá de que evidentemente eu defendo a nosa candidatura, quero que nos sesamos, digamos que a lista que lidera o cambio político na Xunta de Galicia, pero eu o que quero é que, bueno, que a xente participe nun proceso democrático, porque ademais creo que calquera responsable político, calquera dirixente e calquera candidato á presidencia sabe que é fundamental para que unhas eleccións sexan legítimas que canta máis participación haxa, mellor. Se non hai maioría absoluta de Feijóo, ve dificultades para formar goberno? Ninguna. Son claro e rotundo a ese respecto. Eu creo que levo semanas dicindo que hai cooperación, que hai diálogo, que hai unha boa sintonía entre o PSDG, o BNG e Galicia en Común, o espacio de Unidas Podemos, pero non só hai boa sintonía. Eu creo que sería moi bo, eu creo que nos debates que se está vendo perfectamente que hai moita coincidencia nos elementos fundamentais de que ten que cambiar no país. E creo que sería moi positivo que lle déramos máis mensaxes aínda a ese votante progresista, a ese votante de esquerda que quere un cambio, que lle déramos máis mensaxes de que as tres forzas da esquerda deste país temos clarísimo un horizonte definido, un horizonte de certezas e de seguridade para cambiar este país e para leválo, sobre todo, necesitamos un goberno da Xunta de Galicia que este a altura da sociedade galega. Unha sociedade galega que está no século XXI necesita un goberno que leve a administración pública de Galicia tamén ao século XXI. Que tal se leva a nivel persoal, tanto con Gonzalo Caballero, con Ana Pontón ou incluso con Pacho Casal? Pois con Ana e con Gonzalo, é certo que eu apenas os coñecía nos últimos anos, porque eu estive, facendo política no Congreso, pero nos últimos meses teño unha magnífica relación e ademais, creo que o que nos toca e creo que o que se nos exixe, e ademais eu estou absolutamente convencido de que todos os dirixentes e responsables das esquerdas sabemos que o momento histórico no que estamos vivindo é difícil e que ademais a sociedade galega foi un exemplo de civismo e creo que o mínimo é que agora lle devolvamos ese exemplo de civismo con a capacidade de chegar a acordos que construan horizontes, non horizontes digamos de curto prazo, sino de medio e longo prazo para a sociedade galega do século XXI. Como viu a xestión da pandemia tanto do punto de vista da Xunta de Galicia como do punto de vista do Goberno Central? Eu creo que
Sobre o Goberno da Xunta de Galicia, en varias entrevistas me preguntaron pola puntuación, ¿no? Como si fuera un exame. Eu tería que decir que lle daría un non comparecido, ¿no? Porque creo que o Goberno da Xunta de Galicia, o señor Feijóo, se molestou, eso sí, de comparecer na Radio Televisión Pública Galega sistemáticamente, dunha forma, creo que, bueno, pouco decorosa democráticamente falando, e de facer propaganda electoral nun momento como ese, pero, sin embargo, non exerceu as súas competencias. Vemos como outros gobernos que nin sequera son gobernos de esquerda ou da nosa cor ou nos que participamos, outros gobernos autonómicos de diferentes cores exerceron as súas competencias para dar axudas aos autónomos, para dar axudas ás familias, para, bueno, facer políticas públicas en definitiva de defensa da súa ciudadanía, e vemos que o Goberno da Administración Pública da Xunta de Galicia se inhibiu en todas e cada unha das súas competencias. Sen ir máis lonxe, a última e a máis lacerante é como o Goberno da Xunta de Galicia mira para outro lado ante a situación terrible que estamos vivindo pois na Mariña Lucense coa planta de Alcoa San Cibrao, donde a Xunta de Galicia ten artigo 30 do Estatuto de Autonomía plenas competencias desde fai 10 anos en materia industrial e non ten feito absolutamente nada, nin sequera agora que a situación é tan difícil. Polo tanto, esa é a miña valoración do Goberno do Partido Popular e do señor Feijóo. No que ten que ver co Goberno do Estado, eu creo que hai algo que é fundamental e é que o Goberno do Estado dé un exemplo moi importante, e é que todas e cada unha das decisións e dos pasos no que tiña que ver con as cuestións sanitarias e epidemiolóxicas se deron sempre baixo o mandato, baixo a indicación das autoridades científicas. Creo que iso é moi positivo, que non se tomaran as medidas nunha situación moi difícil de confinamento, de decisións, digamos, difíciles do ámbito sanitario e epidemiolóxica por cuestións partidistas ou por cuestións, digamos, de interese político, sino sobre todo, pois eso, escoitando ao ámbito científico e as autoridades sanitarias. Ademais diso, pois bueno, eu creo que máis algo do que eu diga están os números e as cifras, e creo que a insente movilización de recursos públicos que fixo o Goberno de coalición do Estado, por certo con unha ministra galega que tivo un papel fundamental, Yolanda Díaz, nos ERTES, pero tamén na subida do salario mínimo interprofesional, pero tamén en outras medidas, pois creo que é histórica e que puso en riba da mesa que un goberno nunha situación difícil ten que defender, pero ademais non só os traballadores e as traballadoras, ten que defender tamén o pequeno e medio empresario, ou ten que defender nunhas axudas históricas pois aos autónomos deste país que nunca, en ninguna ocasión, tiveran unha axuda hasta que este goberno de coalición pois decidiu que nesta situación de crisis os autónomos e as autónomas tamén había que axudalos. Tamén houve erros e tamén está ben recoñeceros. Sempre hai erros, e eu creo que é fundamental ser autocrítico, sobre todo porque ademais vamos a unha situación histórica difícil donde creo que era inesperada esta situación do coronavirus e temos que estar preparados e, polo tanto, sempre mellorar as respostas das administracións públicas. Como ve a crise económica que se nos ven encima? Que papel ten que xogar a Xunta de Galicia? Pois a Xunta de Galicia ten que xogar un papel de dinamización económica fundamental e de protección das nosas familias. Creo que a Xunta de Galicia nos o dicimos, creo que é fundamental que a partir do día 13 de xullo unha Xunta de Galicia que interveña decididamente con movilización tamén de recursos públicos na economía, e iso quere dicir pois que, por exemplo, pois decida que hai sectores estratégicos fundamentais, non só falo do sector industrial, que é evidente que a Xunta de Galicia ten que abordar unha relocalización de empresas en Galicia e unha reindustrialización verde do ámbito industrial, pero tamén falamos de que, bueno, o próximo goberno da Xunta de Galicia ten que apoiar os sectores primarios que tamén son fundamentais no noso país. E polo demais, bueno, creo que hai, bueno, un reto que fundamental, que é, bueno, volver a fornecer os servicios públicos que veñen moi golpeados polos últimos 10 anos de políticas de recortes. Falo da sanidade, creo que é evidente que se pechou un 9% de camas neste país, que se pecharon 4 de 11 áreas sanitarias, que en definitiva a sanidade sufriu moito e necesitamos un goberno galego que, bueno, que apoie a sanidade pública, que consolide todos os postos de traballo precarios e interinos que hai agora mesmo. Despois, a educación, pois bueno, creo que nun momento como este é fundamental que haxa un goberno galego que apoie a educación, que, por exemplo, diga a escola de 0 a 3 anos, a escola infantil vai ser gratuita neste país, ou que diga tamén que a universidade pública nun momento como este ten que ser gratuita neste país. Por lo tanto, defensa dos servicios públicos, defensa dunha intervención na economía que active o consumo, que active a economía realmente productiva, e ademais de eso, pues bueno, creo que hai que combatir tamén a situación demográfica aquí nesta provincia
se sabe ben, e a mellor maneira de combatir a crise demográfica non é con políticas natalistas. Por certo, un partido como o Partido Popular que defendía políticas natalistas, a súa política natalista foi amenazar con pechar a asistencia ao parto na comarca de Verín, e creo que a mellor política natalista que pode facer un goberno galego é, en primeiro lugar, consolidar os servizos públicos no ámbito rural e, en segundo lugar, dar expectativas de vida, e iso significa xerar emprego, xerar economía e xerar traballo no ámbito rural. Yo dicen tamén os outros candidatos que xa pasaron por aquí, que pouco se falou de Europa no debate que tiveron na televisión de Galicia, é clave. Total, é absolutamente clave, e ademais que non entenda iso, non entende o momento. Creo que, bueno, un dos grandes problemas, por exemplo, da Xunta de Galicia foi mirar para outro lado. Cando fai 10 anos nos dicían que viña o cambio climático. Viña o cambio climático e se mirou para outro lado con cuestións como pudo ser a propia planta de Alcoa, como pudo ser Meirama, outras situacións, os incendios forestais no noso país. Se mirou para outro lado. E creo que agora mesmo Europa nos está dicindo claramente a mobilización tamén de recursos públicos que se vai facer desde Europa vai ir enfocada a aquela produción, digamos, elementos productivos vinculados tamén á transición enerxética, á transición ecolóxica, á economía verde. Por lo tanto, creo que desde Galicia temos que mirar a Europa, pero non para facer, digamos que como se fixo noutro momento, bueno, creo que un mal gasto, en moitos casos en pequenas infraestructuras innecesarias, sino que o gasto que ten que facer e digamos que o que temos que mirar para Europa é para que, irrigue a nosa economía productiva real. Cales son os principais problemas que detecta en Galicia e cales son as solucións que propoñen vostedes? Principais problemas, sempre que me fan a pregunta das primeiras medidas, no? Creo que son tantos os problemas estruturais deste país que é difícil, digamos, escoller un. Pero bueno, eu creo que, como dicía antes, primeiro, a nivel económico, necesitamos un cambio de modelo productivo. Necesitamos acabar con un modelo productivo que, por exemplo, fixo que teñamos 20.000 empregos en ámbito, digamos, industrial menos neste país. Por lo tanto, un modelo productivo que apoye a investigación, que apoye a reindustrialización, e cando falo de investigación falo de que o noso país está moi por debaixo, por exemplo, en I+D+I da media do Estado. O noso compromiso nese ámbito é elevar a I+D+I a inversión ao 3, que é a recomendación de Europa. Por lo tanto, digamos, un planteamento de reformulación da economía productiva. En segundo lugar, defensa dos servicios públicos, e en terceiro lugar, bueno, como dicía antes, creo que importantísimo apoiar o noso sector primario. Falo do lácteo, falo da pesca, falo da gandeiría, que tamén é importante nesta provincia. E creo que, por último, temos que ir a recuperar dereitos, e iso significa que temos que reconstruir o Estado social, e nós, por exemplo, creemos que hai que dirixirse a xente nova, e iso significa, pois, por exemplo, nos levamos un paquete de medidas para que no primeiro ano de legislatura e no conxunto da legislatura todos os menores de 35 anos deste país que se queran emancipar pola vía do alugueiro o podan facer. Creo que hai que, reconstruir o futuro para que a nosa xente moza poda ter expectativas de vida e, por lo tanto, podamos combatir a crise demográfica. Antes falaba da despoboación. Como facer atractivo o rural? Bueno, o rural é atractivo. O problema é que as administracións públicas e particularmente a Xunta de Galicia o que fai é cancelar as expectativas de vida. Se ti non tes unha farmacia, unha escola, se ti non tes unha entidade bancaria onde poder, digamos, que desenvolver normalmente a túa vida, pois evidentemente é moito máis difícil vivir no rural. Creo que o noso rural ten enormes potencialidades, pero se trata, como dicía antes, de dúas cuestións. Primeiro, asegurar os servicios públicos no ámbito rural, e en segundo lugar, pois algo que é fundamental, e é que a xente teña expectativas de vida e teña, polo tanto, unha economía da que vivir normalmente fora do ámbito urbano. Falaba de servicios bancarios. Insisten vostedes na creación dunha banca pública? Bueno, creo que é de sentido común. Quen a xestionaría? Como se estructuraría? Creo que hai ferramentas agora mesmo no ámbito, digamos, competencial e da estrutura institucional e competencial da Xunta de Galicia. Hai estruturas, o que pasa é que non se lle deu, digamos, que nin o percorrido necesario, nin os recursos necesarios. Temos o IGAPE, temos diferentes cuestións. Nos creemos que hai que tender a ter un instituto de crédito galego,
pois similar ao que pode ser a figura do propio ícono a nivel de Estado, que vaya, digamos que no primeiro ciclo deste mandato que aspiramos ter, chegando a ser unha banca pública galega. Creo que todo o mundo entende que neste país sufriu o conxunto da poboación, os aforradores e as aforradoras sufriron moitísimo coas estafas das caixas. Nesta provincia creo que de forma importante, e creo que ademais hai dous elementos que son non de conxuntura, sino de actualidade, que o están poñendo de relieve. Un foi a situación das residencias. A privatización das residencias no noso país viu derivada da privatización das caixas de aforro. Outro, estes días estamos vendo as cláusulas abusivas que están cobrando particularmente a banca a miles de aforradores no noso país. Polo tanto, bueno, creo que necesitamos estruturas financieras que irriguen a economía real, como antes, de alguna forma, pois en algún momento puderon facer tamén as caixas de aforros en Galicia. Pensemos en Ourense. Cales son as súas potencialidades? Onde apostaría vostede para o desenrolo de Ourense, para mellorar? Bueno, creo que unha provincia como Ourense, digamos que hai que pensala na súa totalidade, non podemos pensar, digamos, que en un área concreta. Por lo tanto, creo que a cidade de Ourense é moi importante neste país, unha cidade que, por certo, ten moitas inversións pendentes, algunhas delas do Estado, pero tamén do Goberno da Xunta de Galicia, pero despois, bueno, ten un territorio, ten cabeceiras de comarca que hai que conectar. Creo que é evidente que ten un problema agora mesmo de conectividade, e sobre todo, pois o que estamos vendo, pois o que sucedeu coa comarca de Verín, non? Se pechamos servicios públicos, pois a xente se vai a ter que ir do rural na provincia de Ourense. Eu creo que ademais Ourense ten moitas potencialidades, ten unha potencialidade turística evidente que creo que hai que traballar, potenciar, fomentar, porque ademais fala dun turismo diferente. Creo que agora mesmo o turismo tamén hai que repensalo, e probablemente, non sei se se acabou, pero hai que ir a un modelo onde o turismo sexa un turismo de proximidade, e nós, por exemplo, leamos no programa e no programa de recuperación que presentamos en paralelo ao propio programa electoral, pois unha serie de medidas para fomentar un turismo diferente, un turismo no que os galegos e as galegas empecemos a pensar que igual durante un tempo pois non é tan interesante viaxar fora do noso país, sino que hai que fomentar o turismo dentro do noso propio país. Temos tamén unha falla de industria importante nesta provincia. Unha falla de industria e industrias que foron pechando nos últimos anos, ademais tamén nesta cidade, nesta comarca e nesta provincia. Por lo tanto, eu xa o dicía ao principio, non nos vamos a creer a participación da Xunta de Galicia no ámbito industrial, e iso quere dicer que a Xunta ten que potenciar a industria, e ademais tamén, pois en determinados momentos que sean situacións difíciles nas industrias do noso país, participar do accionariado. Por que non? Se o fan a Alemania, se o fai Francia, por que non vamos a facer nós, e tamén potencialo pois nunha provincia como a de Ourense. Tamén temos un recurso do que falamos moito, do que levamos moitísimos anos falando, que é o termalismo. Non sei se ten vostede algunha idea de como facer máis rentable o termalismo no Ourense. Falaba do turismo, cando estaba falando do turismo na provincia de Ourense, pensaba, entre outras cuestións, no termalismo. Creo que, é un elemento ademais singular, diferente, no que ten que ver coa riqueza desta propia provincia, que non teñen outros territorios do noso país, e que, polo tanto, o que hai que facer é facilitar que as instalacións e, digamos, que a economía derivada do termalismo nesta provincia pois poda ter toda, por unha parte, a facilidade para desenvolverse como actividade económica, en segundo lugar, que tamén poda ter toda a publicidade ou toda, digamos, a visibilidade no conxunto do noso país. En que vai a insistir nestes últimos días de campaña? No que é fundamental, e é que creo que vimos de 11 anos difíciles, e sobre todo creo que o proxecto político do señor Feijóo do Partido Popular está esgotado, non ten ideas. Diría máis, eu creo que todo o mundo se dá conta perfectamente que o señor Feijóo agora mesmo non se presenta a presidente da Xunta de Galicia. Basicamente, emprega estas eleccións para presentarse a presidente do Partido Popular, e creo que o que todo o mundo sabe é que o señor Feijóo, no caso hipotético de gañar as eleccións, que eu creo que non vai a ser así, non vai a durar en Galicia, e o que quere é, basicamente, quitarlle o posto ao señor Pablo Casado en Madrid. Nese sentido, creo que o PP non ten proxecto. Creo que agora mesmo o que se necesita é, xente con enerxía, con novas ideas, con novas propostas, e creo que o noso país, se merece unha oportunidade. E en que vou insistir? Vou insistir en que si toda esa xente, que é unha maioría social, que é progresista, que é de esquerdas e que quere un cambio, vai a votar, pois vamos a cambiar o poder político. Hai unha compañeira que di moito nestes días nos mítins, ten 31 anos, e que a
xente da súa idade só viviu 4 anos nun goberno na Xunta de Galicia que non fora do Partido Popular. Creo que nos merecemos unha oportunidade como país e como sociedade, e creo ademais que en Galicia hai vontade, hai desexo e hai fame de cambio. O que temos é a responsabilidade política aos dirixentes de ofrecer ese horizonte, e creo que, bueno, desde Galicia en Común a Nova Mareas e desde o noso espacio político hai toda a vontade de construílo cos compañeros e compañeras do PSE e do BNG. Quédanos un minuto. Voulle dar a mesma oportunidade que lle dou ao resto de candidatos de que se dirixa directamente aos ourensáns e lle digo que lles teña que decir. Bueno, pois o primeiro, gracias por estarnos vendo. Eu sei ben que esta provincia pasou por momentos especialmente difíciles, o conxunto do país, pero tamén esta provincia, pero que esta provincia é unha provincia avanzada, é unha provincia que quere tamén, bueno, sair de anos difíciles, que en moitos casos votou por cambios que despois non se deron, sin ir máis lonxe nos últimos eleccións municipais, e que Ourense tamén quere un cambio político real, quere deixar atrás os anos que ademais alastraron económicamente como provincia, e quere que, bueno, o noso país construa un futuro de democracia, un futuro sobre todo, bueno, de unha proxección económica diferente, e un futuro tamén para toda a xente maior e para a nosa xente moza. E para iso, pois eu diría que o día 12 de xullo os ourensanos e ourensanas vayan a votar, e eu lles pediría que voten a Galicia en Común, a Nova Mareas, como unha ferramenta fundamental para que o próximo galego faga políticas realmente comprometidas e realmente descardas. Pois Antón Gómez Reino, candidato de Galicia en Común, moitísimas gracias por compartir 3 minutos con nos aquí en Televiño. Moitísimas gracias e un placer. A vostedes, moitas gracias, como sempre, pola atención prestada. Saúdos.